Bos días. Bos días. Son Lucas e vou facerte unha serie de preguntas. Moi ben. Preséntate. Hola. Bueno, pois eu son Mateo. Son o teu pai. Vivimos en Portecelo, no Rosal, a poucos metros do Camiño de Santiago. Soes ver por aquí moitos peregrinos? Bastante. Dende fai 5 anos hacia aquí, o incremento foi bastante importante. Prácticamente todos os días encontrámonos peregrinos, sobre todo pola mañán e a primeira hora da tarde, camiñando. Ti cando ves máis peregrinos? Cara a primavera ou outono? Normalmente a partir da primavera cando empezan a aumentar o número, porque o tempo, digamos que é máis agradable o camiño, pero sobre todo en primavera e verán son os períodos nos que hai máis. Vale. Que é para ti o camiño? Bueno, o camiño realmente importante é o que é para cada un dos peregrinos que viaxa. Non, digamos, eu vexos pasar. Para min é digamos, un camiño polo que van persoas, pero o importante é o que lle pasa, o motivo polo que o fan os peregrinos, non? Uns faemos porque queren camiñar e facer deporte, outros queren son moi religiosos, outros queren ver as paisaxes, cada un ten os seus propios motivos e iso é o atractivo que ten. Vale. Fixéstelo algunha vez? Non, non, nunca o fixen. Gustaríache? É probable que, eu creo que sí, pero quizás en outro momento, porque ahora mismo co traballo e cuidando de vos non temos moito tempo para investir no camiño, porque ao final, queres ou non, van a ser 15 días o tempo que leves o camiño, pois que é unha desconexión total. Entón, de momento, non o plantexo. Vale.